Lanzo aquí unha pedra, unha idea. Unha idea. Lanzo unha idea. A beatificación de Touriñán, non? Sí, Propoñelo para santo. Sí. Igual, pues, porque o da presidencia é algo temporal. Sí, pero eso. Pues 20 anos como Fraga, pero outro pode ser toda a vida. Pero, coño, que te fagan santo, home, non é para toda a vida, pero é para sempre, E onde hai que apuntarse? Como apuntas esas cousas? Hai un change. Fas un change.org e, pues, quiero que Touriñán sea santo. E ya firmas. Es que hai que mirar si queda un día libre e aí se miran e, pues, coño... San Juan, que este ano non se pode celebrar San Juan, pois mira, o 24 de junio. Hai varias vacantes, sí. A mellor dinche, pois, joder, pois o día San Juan non estará libre, pero, coño, a mellor o 7 ou 8 de febreiro pode estar libre. Non hai un santo aí. E entonces din, pois, coño, Touriñán, pois venga, poñemos ese santo Touriñán e xa está. San Jonathan non acababa de verse no santoral. E dixo, eu calquer día quítome. Entonces, pues mira, queda aí un hueco, un vacío legal. Porque a mellor, pois, está San Jonathan, tío, non está vendendo a mellor figuritas e eu creo que a figurita... San Jonathan creo que pediu a portabilidade, me parece. Creo que se quere pasar po... Eu quero estar na iglesia protestante, tío, que non hai santos, coño. Eu quero ir para aí, diría San Jonathan eso. Ali non hai santos, vou para ali. E xa está. Pero por que protestante? ¡Me cago en Dios! ¿Por qué vais? Siguiente, por favor. Sí, hola, soy San Kevin. San Kevin e tamén, o sea, pois un calquera desos días. In touch, but that thing went bust, so I gave it up. Ooh, no tricks, no bluff, I'm just bad.